eu quero decir, creo que en nome de todos os galegos e galegas, que temos a mellor formación profesional de toda España e ora tedes que demostralo nos esquís nacionais os que vayades ali a competir e a deixar o pabellón moi alto. Moi alto. Moitísimas gracias a todas as empresas, boas empresas galegas, que apoiades todo isto. Sería imposible ter ese auxe da formación profesional que estamos tendo en Galicia nestes últimos anos. Temos o doble de matrículas que hai apenas 10 anos, un pouquiño máis. E iso é por moitas razóns. Pero creo que unha das fundamentais é cando estes rapaces e rapazas ven que hai un futuro, unha saída, que se lles toma en serio, que dende as empresas se aprecia o esforzo, a capacidade e o sacrificio que fan todos estes rapaces e as súas familias para intentar ser os mellores. E que isto ten un refrexo, e que hai futuro, e que se pode encauzar unha vida aprendendo un oficio, ten unha titulación de formación profesional. Isto é fundamental para un país, é fundamental para que todos nos superemos e é fundamental para creer que si te esforzas e tes un pouco de sorte, que non está mal ter un pouco de sorte na vida, pero todo si te esforzas, pode chegar onde te propoñas. Eu vexo aquí moitísimo futuro. Vexo moitísima capacidade de seguir medrando nos sectores onde máis nos interesa medrar, onde ahora mesmo hai moitísimas empresas que esperan nada máis e nada menos que a esa xente nova que se forme, que este á altura do esforzo que levan facendo estas empresas, algunhas delas moitos anos, e poder ter un futuro xuntos. E, polo tanto, si seguimos tendo os magníficos centros de formación profesional que temos, eu quero agradecerlle aquí a todos os profesores e profesoras, a toda a xente que traballa para poder formarlos o esforzo que están facendo, o que están conseguindo e o que somos capaces de conseguir todavía. Por lo tanto, moitísimas gracias, de verdade. Como decía o presentador, Galicia, calidade son moitas cousas, non é só comer ben, estar en lugares moi bonitos, bons paisaxes, é facelo ben en todo aquilo que temos que facer. E que a xente, sobre todo a de fora, cando nos recoñeza, cando nos identifica, pois crea iso de verdade, que aquí as cousas fanse como en ningún sitio, que aquí hai calidade de verdade, e a calidade empeza polas persoas. E as persoas que fan ben as cousas é porque están ben formadas. E eu quero, unha vez máis, agradecer a Consellería a organización destes premios, destes Galicia Skills, porque ao final é resumir en 2 horas o esforzo que facedes durante todo o ano. Por lo tanto, gracias por ser parte de Galicia Calidade, gracias polo esforzo, norabó aos premiados e os que non o foron, pero tamén o poden facer moi ben, e moitísima sorte. Seguro que o ides facer moi ben, como xa se fixo outros anos nos esquís nacionais, e a partir de aí queda Europa, e como se dixo aquí, o mundo. O mundo é voso. Gracias por esforzaros por facelo así. Moitísimas gracias.